Alcaldesa, conselleira e traballadores desta empresa que sigue medrando. Bueno, antes que nada, entereime hoxe, non sabía que a persona que faleceu outro día en Agolada traballaba nesta empresa, por lo tanto, o meu máis sincero pésame, estou seguro que o de moitísima xente en Galicia. E na parte, por así decirlo, un pouco máis optimista, un pouco máis alegre, estaba recordando que hai menos dun ano estábamos poñendo unha primeira pedra tamén desta empresa no Concello de Rianxo e polo tanto aquí se crece, aquí se sigue creando riqueza. O sector da agricultura ten moitísimo futuro, da agricultura responsable, da agricultura comprometida. Acabamos de visitar un edificio cun sistema de recirculación da auga e é, creo que unha perfecta mostra do que sempre insisten moito nos directivos de Stolsifar, nesas reunións que temos para seguir vendo como se crece e como a Xunta de Galicia pode acompañar ese crecemento, en que ser sostibles e mirar hacia o futuro e que os produtos teñan a máxima calidade, a máxima sostenibilidade e o máximo respeto ao medio ambiente e demostrar, como dicimos moitas veces, que se pode vivir na costa e da costa e ser especialmente coidadosos cos recursos que se utilizan, co entorno no que se vive e do que se vive e non renunciar á actividade económica. Creo que isto é unha perfecta mostra e, dende logo, as nosas competencias de xestión do litoral o teñen moi en conta. Eu, xa o saben eles, xa o sabe Trías, que seremos especialmente exixentes, non fai falta, creo que o tedes moi claro, pero que si se cumple, nos seguiremos acompañando este crecemento, e o crecemento temos aquí, a miña dereita, esta nova nave para o linguado, no que a Xunta de Galicia vai participar con a cantidade moi importante, máis de 13 millóns de euros, para multiplicar todavía máis a actividade que hai aquí e a riqueza que supón unha empresa de orixes en sitios máis lonxanos, pero que consolida a súa galeguidade, o seu centro de operacións mundial o teñen en Galicia e, polo tanto, nos agradecemos moitísimo esa aposta, esa confianza e queremos responder cun compromiso de Stolsifar que é real e cun ritmo de crecemento que é extraordinario. Aquí hai talento, hai capacidade de traballo, hai estabilidade para que as empresas que queren crecer poidan facelo. Por aí queremos seguir. Xestionar o noso litoral, a nosa riqueza, consiste exactamente en eso. Por eso estaremos moi atentos, ademais, a ese regulamento de costas estatal que parece non querer entender, parece volver a querer cometer os erros de antaño e provocar inseguridades xurídicas, provocar que inversores fiables, inversores que están dispostos a cumplir, pensen si queren seguir crecendo ou non en Galicia, e nós, como queremos que sigan crecendo, faremos todo o posible para que as nosas competencias sigan sendo exercidas sin interferencias outra vez do goberno central, que parece que non entende algunhas cousas. Aquí se quere aumentar a superficie productiva en máis de 7.000 metros cuadrados, aumentar a súa capacidade de produción en máis de 400 toneladas anuais, crear moitos postos de traballo directos e indirectos, e, polo tanto, esta mostra desa Galicia moderna e innovadora, que nos sentimos orgullosos das actividades máis vinculadas á nosa maneira de ser, debe ser acompañada e queremos facilitaros as cousas todo o que poidamos. Queremos seguir sendo ese lugar fiable para investir, para responder aos esforzos que fai a xente que arrisca a súa riqueza para seguir creando máis riqueza todavía e, polo tanto, esa colaboración entre o sector público e privado, que tanto se fala, aquí ten un exemplo perfecto. A nosa tradición mariñeira, a nosa tradición de litoral non está rifada, e volver a insistir ás veces que faga falta, co crecemento económico e coa aplicación das últimas tecnoloxías. E o que acabamos de visitar, isto que se quere construir aquí, é unha perfecta mostra. O futuro da alimentación en gran parte vai pasar pola acuicultura, xa está pasando, e, polo tanto, creo que é dun enorme interés que todo eso pase, ademais, en Galicia, que sigamos reforzando a nosa capacidade para abastecer os mercados o galego, o nacional e o internacional con produtos de máxima calidade. Aquí hai unha vía de futuro. Creo que se están facendo as cousas moi ben. Creo que a Xunta de Galicia está respondendo co seu esforzo, non só en axuda, sino creo que como mínimo igual de importante. Acompañar en tramitacións que ás veces son farragosas, que a veces poden poñer en peligro investimentos. Todos estaremos moi atentos para que sexa o máis áxil posible. Tedes o meu compromiso e mentras
sigades medrando e creando riqueza como a toda agora, será do máximo interés que as cousas vos vayan moi ben. Por min, cada 8 meses poñemos unha primeira pedra de calquera cousa. Moitas gracias.